Ola a todos, eu sou María Blanco, estudante de doutoramento do grupo de I+ de Farma, e hoxe veño presentar parte da miña tese doutoral baixo o título Cociña de aeroxeles, un libro de receitas de aproveitamento. Gustaríame comezar esta presentación facendo unha breve introdución sobre este prato tan innovador que son os aeroxeles. Pois ben, os aeroxeles son un tipo de materiais sólidos moi lixeiros caracterizados principalmente por ter unha área superficial específica e unha porosidade moi elevadas. Estas dúas propiedades fan que os aeroxeles teñan aplicación en moi diversos usos que van dende o illamento térmico ata a absorción de contaminantes ambientais, pasando polos envases de alimentos ou a liberación de fármacos. Habitualmente, os aeroxeles prepáranse por combinación de dúas técnicas, que son a solxel e o secado por fluidos supercríticos. Nun primeiro paso, prepararemos hidroxeles que por cambios sucesivos de disolventes se transformarán en alcoxeles e que finalmente darán lugar aos nosos aeroxeles mediante secado con fluidos supercríticos, máis concretamente CO2 en condicións supercríticas. Debido ao gran número de usos potenciais que teñen estes materiais, é necesario pensar en maneiras de producilos eficientemente, pero tamén como imos eliminalos ao final da súa vida útil de xeitos que encaixen cun modelo de economía circular. Quizais isto explicado desta maneira non diga demasiado, pero vamos a pensar nunha cociña de aproveitamento. Nunha cociña de aproveitamento, imos buscar sacarlle o maior proveito a todos os ingredientes para preparar un novo prato que teña un valor engadido. O que pasa con esta cociña de aproveitamento ou cociña sostible é que non só lle vai prestar atención ao que se cociña, senón tamén a como se cociña. É por iso que para a preparación dos aeroxeles partiremos en todos os casos de polímeros de orixe natural que sexan biodegradables e que estean altamente biodispoñibles, como pode ser o caso do amidón. Ademais, tamén usaremos disolventes verdes ou de baixa toxicidade, como é o caso do etanol, e técnicas que sexan enerxéticamente eficientes e respetuosas co medio ambiente, como as dúas mencionadas anteriormente, que son a solxel e o secado con fluidos supercríticos. E é que cando se parte de ingredientes sinxelos e naturais, a clave está en tratalos con respeto. Neste tipo de cociña non hai nin aditivos ocultos nin procesos agresivos, só técnicas limpas para conservar o mellor de cada materia prima. Unha vez temos definidos os nosos ingredientes e tamén as técnicas de cociña que imos empregar, o seguinte paso será desenvolver receitas ou protocolos de traballo que sexan reproducibles e que nos permitan chegar ao que en cociña se coñece como un batch cooking, é dicir, imos producir aeroxeles en grandes cantidades para así a poder aforrar tempo, recursos e tamén enerxía, pero sempre cando non comprometamos as propiedades do prato final. E temos ademais que tratar de empregar todos os recursos, incluído neste caso o CO2 para o secado supercrítico, que imos tratar de recirculalo ao longo de todo o sistema. E é que escalar non só consiste en multiplicar os ingredientes, tamén temos que adaptar a nosa receita para que conserve o sabor nas cociñas industriais. Xuntando todo o que expliquei anteriormente, pretendemos chegar a unha receita como a que mostro, onde se prepararon uns aeroxeles reprocesados de amidón, iso sí, a pequena escala, partindo únicamente de aeroxeles novos, un pouco de auga destilada e un pouco de etanol. E novamente técnicas respetuosas co medio ambiente como poden ser o triturado, a conxelación ou o secado en estufa. Gustaríame xa rematar esta presentación recordándovos a todos que nin a comida nin os aeroxeles se tiran, así que, por favor, reciclade. Moitas grazas pola vosa atención.